A muller falecida, unha veciña de Lousame de 55 anos con iniciais ACC, atopábase pescando nunha zona rochosa a uns 500 metros do faro de Corrubedo, coñecida como Iteira dos Corvos. Pasada unha do mediodía comezou a sentirse indisposta, polo que o seu home dou aviso aos servizos de emerxencia. Recibimos un aviso do 112 indicándonos que o 061 nos solicitaba para un acantilado na zona do faro de Corrubedo. Indicáronos que sobre uns 500 metros máis alonsado do propio cabo do faro, e nos dixeron que, que estaban realizando unha reanimación cardiopulmonar, que había unha persoa que estaba nun dos acantilados, como indiquei antes. Inmediatamente nos diriximos ao lugar. A pesar da rápida intervención dos equipos sanitarios que accederon ao lugar para practicarlle as manobras de reanimación, a muller faleceu por parada cardiorrespiratoria. O suceso producíase nunha zona de difícil acceso, polo que foi necesario un gran despregamento de medios, tanto bombeiros como grupos de emerxencia, para recuperar o cadáver. Non necesitamos, en principio, facer ningún tipo de instalación de rescate en altura, pero si as pedras, como sabemos, son moi esvaradizas, non? A zona onde é, e aparte que hai que ter en conta que o acceso de vehículos nin todoterreos, nin ningún tipo é imposible hasta a propia zona daqui do faro. Entonces houve que facer varios relevos entre todos para finalmente chegar aquí ao punto. Ademais das dotacións de bombeiros de Ribeira e Boiro e o Grupo Municipal de Emerxencias, participaron no operativo axentes dos corpos da Policía Nacional e local.